8:14 minutos, seguimos en directo aquí na Televisión de Galicia, no Hora Galega, e que saibades que Galicia, xunto con Asturias, son as dúas comunidades máis afectadas pola enfermidade de Lyme, a que transmiten as carrachas. É moi difícil de detectar e se complica a cousa pode traer moitísimos problemas, agora veremos un caso. Imos explicar exactamente que é isto da enfermidade de Lyme. O primeiro que temos que saber é que non todas as carrachas non la contaxan, só as que teñen unha bacteria determinada, esta que teñen aquí. Se a carracha está contaxada, ao picarnos, sí que o contaxo pode ser inmediato. Como se manifesta a enfermidade de Lyme? Pois mirade, tedes dor nas articulacións musculares, fatiga, e por iso moitas veces, como non sabes que che picou unha carracha porque vas de paseo ao monte, ves cunha carracha e nin te enteras, a veces estes síntomas confúndense con fibromialgia, fatiga crónica ou outro tipo de enfermidades. Pero unha pista fundamental é esta que tedes aquí, o que se coñece como ollo de boi, que sae no 80% dos casos dos afectados. É unha pequena erupción na pel que xa nos dá unha pista. Se ides canto antes ao médico, con antibióticos está máis que solucionado, pero senón a cousa complícase. Así que, cando ides, por exemplo, de paseo ao monte, sobre todo cos vosos meniños, moito cuidado. Podemos facer certas cousas para evitar que nos piquen as carrachas. Levar roupa longa para evitar esa picada, usar repelentes non está de máis. Cando cheguemos a casa, sobre todo nos máis pequeniños, revisalos se hai algunha carracha, pero atención, se atopades unha carracha, nunca fagades isto, nin apretar, nin sacar cunhas pinzas, nin nada de nada, porque pode ser peor o remedio ca enfermidade. Mellor ir directamente ao médico, deixade a carracha e xa os sanitarios actuarán como saben, porque, Rocío, se complica a enfermidade de Lyme, que xa dicimos que se pilla a tempo, non ten problema, pero se complica, vaya situación. Vaya consecuencias que trae. Oiche, se hoxe imos a coñecer precisamente unha afectada pola enfermidade do Lyme que leva 5 anos pasando fatal. Ela é Matilde, ten 66 anos e é veciña da Ponte Nova. A ela picoulle unha carracha hai 5 anos. Mirade porque a Matilde picoulle a carracha, ela sacou a carracha e non tivo ningún outro síntoma. Ata un ano despois saíulle no lugar onde lle picou a carracha esa circunferencia da que falaba Espiño, Eso era síntoma de que estaba contaxada polo Lyme. Aí empezou cun síntomas terribles. Terribles, estamos falando de pérdida da memoria, de pérdida da visión, de xordeira, de dores fortísimas de pés á cabeza. Estamos falando de que hai 5 anos, pero que esa enfermidade do Lyme despois derivou noutra enfermidade, en borrelia. Hoxe falamos con ela e, dende logo, os síntomas que causa esta enfermidade e as consecuencias que trae, xa vos explica, son terribles. Chegamos ata a Ponte Nova, aquí en Lugo, para coñecer unha historia tremenda, a historia de Matilde, esta veciña de 66 anos que xa está connosco e a que lle picou hai 5 anos, non, Matilde? Sí. Unha carracha que cambiou a túa vida. Teño falta de memoria, problemas de visión, sordera, dolores articulares, musculares, falta de equilibrio e problemas gastrointestinales. Que che din no médico? Pois díxeme que era unha dermatitis. Que tratamento te dá o médico? Deme unha pomada para a dermatitis. E pasoute? Sí. E agora máis tarde saquei a sillete carracha. O sea, pícate unha carracha outra vez. Outra vez. Tamén xa é mala sorte, Que pasa? Que un día sento un pinchazo moi forte nesta cadera. E cando vim ao baño e me limpiei, dime cuenta que tiña falta de sensibilidade nas miñas partes. Ostra. É que era como tocar nun cartón. E entonces, ao xente vou ao médico, dixéronme que debía ser un pinzamiento, unha hernia discal. E derme unha inyección, e funcionou. Funcionou xusto 12 horas. Xa teño un dolor. Como describirías esa dor que tiñas? Non ten palabras. Non ten palabras. E iso solamente era o principio. Eu sentía aquí polo vientre, por debaixo da piel, fazer así. Un cosquilleo, así un... Un cosquilleo, andaba o veneno por aquí. E xa me empezaba a doer esta parte da columna. Me quedei un pouco en shock porque, claro, despois de levar esa inyección, o dolor non o notei, pero ele avanzou. Claro. Cando volveu o dolor xa era muchísimo máis. Pasou un día, o día seguinte volvo a chamar. Isto estuve así 15 días. Vamos, xa había subido pola columna, se me había expendido polos brazos, xa o notaba nas cervicales. Digo eu, pois, non sei. Que te pasou? Que pasa? Que non me estou acordando das cousas. Estás perdendo a memoria. Claro. É un deses síntomas
da enfermidade de Lyme. Entonces, a miña médica díxome, vamos ir ao neurólogo que xa estás pedido cita. Sí, E foi con 4 palabras que lle dixe. xa sabía. Sí. Picaronche garrapatas? E digo, un montón. Claro. E digo, tú tes borrelia. É a enfermedade de Lyme cronificada. O sea, tiño clarísimo. Sí, clarísimo. E, sin embargo, estiveches 2 anos para que te deran ese diagnóstico. Ata ese momento, ti cantos cartos gastara xa en probas? Eu xa 52.000 euros. Moito coidadiño coas carrachas de cando teñamos esa circunferencia vermella que nos saia na picadura, acudir rapidamente ao médico para que nos dean ese antibiótico e non ter pois estes síntomas. É levar coller a garrapata e levala, porque dependendo do tipo de garrapata hai un tratamento diferente. É moi importante cando se vai ao centro médico levar a garrapata con. Marcos, chega a primavera con ela unha das grandes pragas tamén que afectan as nosas mascotas, non? Como son as garrapatas. Sí, as garrapatas e as pulgas, que aquí en Galicia, bueno, son endémicas, sempre é un problema cas mascotas. Pulgas e garrapatas hai todo o ano. Ahora, co aumento da temperatura, sempre hai máis incidencia. Por debaixo de 13 grados quedan como un pouco adormiladas, pero despois, cando sube a temperatura, pois sempre empeza a actividade. Hai desde pastillas, unhas pastillas que duran 3 meses, outras pastillas que duran sobre un mes, pipetas que andan sobre un mes tamén. Isto é un spray, isto é o collar que falábamos, que é un utensilio bastante eficaz para previr cando sales a dar paseos polo monte e cando vas por aí a dalos. Incluso hai xente que fai trekking polo monte, os levan nas pernas para que non lle suban. Isto é un fogger que se lle chama, que é como unha bomba. Tens que pulsalo para que salga o gas e non dé a habitación. E deixalo 3-4 horas. Parece ser que coa calor aparecen máis, quizáis, as plagas como as garrapatas, as pulgas. Non sei se a túa cadeliña tivo algunha vez. Bueno, algunha vez sí, pero bueno, un par delas así do parque e tal. Como fixeches para retirarlle a garrapata á lupa cando a tivo? Pois ca canula dun bolígrafo e unha gotiña de aceite para afogala e logo xa sale co dedo. Mira, o ideal das garrapatas é tratar de quitarllas e que non quede a cabeza dentro do can. Hai que quitala desde a base. Hai unhas pinzas que son deste tipo. Tamén o que funciona é con un algodón, empapalo en alcohol ou en aceite e cubrir a garrapata, porque a garrapata respira. Aínda por riba, as garrapatas, ao soltar o corpo, o que faz é abrir o corpo que está cheo de ovos. En animales producen unhas enfermedades que se chaman babesiosis, que o que producen é unha anemia que o parásito métese dentro dos glóbulos rojos e os rompe. E ao producir a anemia, o animal pode morrer. Isto é tan fácil como pasarlo o can. Si a pulga suele aparecer no pelo que vai arrincando e incluso si ti xa ves un tipo de ceniza que é a caca da pulga, xa podes, aínda que non encontres a pulga, podes ter en conta que tes pulgas no can ou no gato. Pero ollo porque non son menos importantes as das pulgas, non? Ademais de que o 90% das mascotas son alérgicas ás pulgas, pois tamén transmiten outras enfermedades como poden vehicular outros parásitos internos como as tenias e poden facer outras enfermedades como a do arañazo do gato. A nos podenos provocar unha enfermedade que é a enfermedade de Lyme, que ten moitísimos problemas, é moi difícil de eliminar, bueno, dá problemas importantes a quen a padece.